Moi bons días. Un pleno no que xa se valoramos moi positivamente que vai haber dúas discusións. Quixera, en nome do Grupo Parlamentario Popular, darlle o máis sentido pésame á familia de Íñigo Zúñiga Pagadigorria, o piloto falecido onte, natural de Bilbao, casado que tiña un fillo, un piloto con unha enorme experiencia, levaba 8 campañas de extinción de incendios, máis de 3.700 horas de voo, e que faleceu nun accidente que, como xa vostedes saben, está a ser investigado pola Comisión de Accidentes da Aviación Civil, unha comisión que conta co pleno apoio da Xunta para esclarecer as circunstancias deste dramático suceso, no que nós, insistimos, queremos darlle traslado á familia, aos amigos, en xeral, a todos os que loitan contra a lacra dos lumes, o noso máis sentido, sinceiro pésame. Creo que o que importa nestes momentos é fixarse no futuro. De entrada, sabemos que, pese a todas as adversidades, pese a recursos de inconstitucionalidade, a reforma galega da Lei de Caixas, frente a decretos de recapitalización que non compartimos, nin polos efectos nas caixas, nin polos efectos na economía española. Pese a todo iso, o feito é que nestes momentos Galicia ten unha grande oportunidade, que ter un banco importante, con sede central en Galicia, o cal tamén ten moito que ver coa xeración de postos de traballo, e que, ademais, ten asumido un compromiso de apoio ao tecido productivo galego e que, digamos, que o que é a obra social se manteña en determinados niveis. Eu creo que iso é o que temos todavía que acadar. Non é o óptimo, evidentemente. Nós estábamos moi satisfeitos de que o Banco de España dixera que a fusión das caixas, aprobada en novembro, garantía unha entidade financiera viable, unha caixa, no senso tradicional do termo, e que lamentamos que no mes de febreiro este modelo de caixas o goberno decidira facelo desaparecer. Eu prefiro mirar cara ao futuro e confiar en que dentro desas circunstancias podamos seguir dicindo que en Galicia o que era a Caixa Galega é un banco que sigue prestando grandes servicios ao país. E non é un tema menor desde o punto de vista do desenvolvemento económico de Galicia. Por lo tanto, unha vez máis, pois, como poden comprobar, estamos impulsando, co apoio do Grupo Parlamentario Popular, reformas legislativas dirixidas a garantir que a economía galega, unha vez superada, esperemos que antes, mellor que tarde, que pronto, mellor que tarde, a crise económica, a economía galega teña sentados unhas bases, se establezan os alicerces daqueles sectores estratégicos que van a garantir unha millor presencia de Galicia nos mercados internacionais, unha millor calidade, polo tanto, dos nosos produtos que serán máis competitivos e, en definitiva, de establecer bases tamén para a xeración de emprego na nosa comunidade autónoma, que, como vostedes saben, é a principal preocupación non só da cidadanía, sino tamén, desde logo, do goberno do Partido Popular.